Va a salir perfecto. Joder, no me ha faltado, Con estos profesionales aquí. ¿Cuánto tiempo más o menos llevas tocando el saxo? No sé, llevaré 4 meses, ¿no? 3 o 4 meses. Días abaixo, días arriba. ¿Y qué tal la experiencia con el saxo? De maravilla. O saxo é unha cousa que me gusta. Gústame. Eu, por exemplo, o meu sobrinho foi o que me quentou a cabeza. Digo, a ver, tío, que? Bo, cala a boca, que vou fazer eu agora, que eu agora non vou ir. A ver, con 70 e pico, que anda vou ir eu? Dixo, joder, bueno, dixen, pois entón vou ir, a ver se me meten nos satélites ou na sintonía de Vigo, unha tres así. Oye, estou falando con un paisano e diceme, oye, vete que te crees. A trompeta ten as súas cousas, o resto ten outra cousa. Todos teñen a mesma... Os chismes estes todos teñen as súas cousas. Porque digo moitas veces a trompeta ten 2 chismes non máis. Oye, iso é fácil. Fácil? A mí xa me gusta o saxo, o saxo gustame. Gustoume sempre, Eu admiro toda esta xente que tocaba o saxo, como exemplo, con os satélites, esos todos, como a Viloria, e toda esa xente que estaba... Digo, bueno, a ver se lles paso diante, Sinto moito de dicirlo así. A mí non hai que darme gracias. As gracias dounas eu para poder aprender algo a isto, non máis. Correcto. Que queremos máis que iso?